cemiterios son, de alguma maneira, a expresión desa represión cultural que houve, e agora mesmo, que non hai a represión, o que hai é unha inercia histórica. Mentre a parroquia dos vivos sempre se expresou en lingua galega, a dos mortos está en castelán, e ninguén pode, e en Galicia acontece, lembrar os seus defuntos falando en castelán, porque non falaban. Sen embargo, a lápida será como unha barreira tremenda entre o hoxe e o despois en castelán. Lancemos este chamamento aos galegos para que, cando fagan testamento, que inclúan unha manda testamentaria onde primeiro se inclúa que en caso de falecemento os actos litúrxicos da Igrexa, se son católicos, se fagan en galego, e a lápida e as esquelas, e que lle pida aos herdeiros que, igual que van a administrar os bens materiais, mobles e inmobles que van recibir, que reciban un ben inmaterial, que é a cultura e a lingua, e que a deben defender na transmisión de xeracións a xeracións. Ben falado. Entre o 7 e o 9, 8. serve para abrigar o pescozo cando fai moito frío. Bufanda. Ves como sabes? Eu dígolle sempre que no mundo hai moitas linguas porque ante as mesmas cousas cada pobo reacciona á súa maneira. Vamos a un caso. Morrer, morrimos todos. Pero ante o feito da morte os galegos temos unha maneira específica de reaccionar. O primeiro é a visión afectuosa que esconde o repugnante e que o defunto lle concede como mínimo un aprobado raspado. Por iso, o día da morte moitos chamanlle, como lle chamaba Castelao, o día das gabanzas. Pero aplicamos tamén moitas veces o bálsamo do humor. Chegoulle a súa hora, chegoulle a hora de pechar os ollos, chegoulle a hora de dormir fora, e incluso a aquel que sempre chega tarde e é lento decímolle: ti eras bo para chamar a morte. Xa ben, humor é calidade de vida.